Ben, naturalmente a persoa que se iba a encargar de este aspecto da cuestión por motivos de saúde non pode estar aquí, polo tanto vades ter unha versión devaluada pero inspirada no seu traballo, que é o compañeiro Xosé Díaz. Após escoitarmos aos compañeiros, penso que podemos comezar a perfilar unha idea básica do noso discurso político que, aínda que poda parecer tópico, porén está enchido de razón, non? E é esa tese que proclamamos moi fundamentada de que un dos problemas máis graves que ten Galiza é a falta de sectores productivos propios que se desenvolvan de forma autocentrada. E exagerando e dicindo a verdade tamén de que vamos por camiño de ser un país ao que non lle deixen producir nada. E este aspecto cualitativo do noso discurso político é fundamental para explicar que consecuencias se derivan da integración na Unión Europea e tamén do noso papel no Estado español. Todos vimos como ao longo destes anos o ben pretextando que o Estado español tiña unha sobreproducción importante nese sector da economía, como puido ser o sector naval, comenzouse a derrubar o acoso de derrubo que comezou xa en 1978, xusto con contexto democrático, despois de negociacións que se fixera o franquismo para entrar na Comunidade Económica Europea de entón. En outros casos se aplicou unha política de cuotas, como acabamos de ver, en certa maneira, moitas veces relacionada tamén con o concepto anterior. Outras veces foi simplemente a falta de competitividade conforme as reglas de mercado dun país que é inundado de súpeto por unha serie de produtos que non pagan ningún tipo de arancel e conforme as reglas de xogo as que se refería o compañeiro Mera, que nos deixaron en total indefensión. E noutras veces, en conxunto con todo isto, procesos de privatización que eliminaron todo tipo de iniciativa política pública, co cal o desconcerto, a desorganización e a desprotección foi brutal. En todo caso, si é certo que este aspecto cualitativo diferenciado que se podía referir a toda a periferia europea, como despois veremos en algúns aspectos, no caso noso é ainda máis específico porque somos periferia dentro da periferia, no sentido de que despois os diseños internos que temos que aplicar en canto a diseños que veñan da Unión Europea, internamente se aplican de maneira discriminatoria. Era o que decía Edelmiro. Nós temos, polo tanto, unha cuestión negativa derivada do papel do Estado español dentro da Unión Europea que despois aquí repercute máis negativamente porque se aplica con criterio tamén discrecional, discriminatorio e marxinal respecto do noso país. E vámoslo ver con os sectores que agora nos vamos a referir. En primeiro lugar, temos que ter claro que se os países da periferia, de todos os estados da periferia europea, no terreo da industria, teñen baixado alarmantemente a súa porcentaxe de participación, a cousa tan grave que despois de Grecia o que o ten feito en maior medida é o Estado español. Prácticamente son os dous grandes perdedores da integración desde o punto de vista industrial na Unión Europea. Nós vamos comprobar cal foi ese efecto solamente referíndonos a unha serie que é a de 2001-2013. Se colléramos a serie desde o punto de vista máis amplo veríamos mesmo cal foi ese descalabro con maior matiz. Vámoslo ver a través dun gráfico que imos proxectar de empresas industriais entre 2001 e 2013, como foi a evolución na Galiza. E observaredes, agora tedes aí, non sei se ve, non, as empresas industriais. Bueno, non sei se se ve suficientemente. Aí vedes a caída espectacular, collendo dos momentos na máis que importantes, non? Unha caída de 4 puntos entre o máximo que tiñamos en 2007, que eran 17.021 empresas industriais, e que pasan ao mínimo de 2013, que son 13.039 empresas industriais. Como víchedes, a caída é prácticamente de menos 23,4% entre o mínimo e o máximo.
E se colledes todo o conxunto do período, nunha época mesmo de bonanza, se collésemos todo desde 1978, veríamos ainda con máis claridade, a caída espectacular justamente desde que se iniciou a crise no ano 2007. Dentro destes sectores industriais son moi significativos o sector metalúrxico e o sector naval en particular. Podíamos comprobalo depois tamén en relación coa poboación ocupada por sectores. Vamos a pasar agora a outro gráfico tamén moi ilustrativo. O cadro de poboación ocupada por sectores temos que hoxe hai 150.000 ocupados na industria no ano 2013. No ano 2006, que foi o momento álxido dentro desta serie desde 2005 até hoxe, eran 227.000, o máximo que tuvemos de ocupados na industria, co cal significa que desde que comezou a crise temos 77.000 empregos menos só no sector industrial. Desde que empezou a crise, non vamos a coller todo o proceso de conxunto do que foi Galiza desde o ano 1978. Ben, isto está provocando, ademais, un fenómeno moi característico dunha periferia preocupante, moi preocupante, porque xa vimos como é curioso que se reduce o sector pesqueiro na súa importancia cuantitativa e cualitativa, tamén no peso, na capacidade de crear riqueza, non solamente ocupación, e despois no sector agrario pasa exactamente igual, pero que está pasando alarmantemente co sector industrial. Entón, temos un sector industrial que si no ano 2005 representaba o 19,6% do conxunto dos sectores da economía, hoxe representa solamente o 15,2%. É dicir, que temos un sector industrial que é a metade, menos da metade do da Alemania. Menos da metade. Bueno, no Estado español é prácticamente unha cousa similar. Se ven aquí, o descalabro é moi forte porque esta crise veu en dous sectores fundamentais, que xa vos dixen que era a metalurxia, o sector naval, a siderurxia, perdón, e o sector naval, que eran industrias de enclave e que tiñan unha gran capacidade de ocupación e podían ter máis se desenvolvesen todos os seus aspectos. Bueno, pois mirade, nese mismo período, a pesca baixou no 2005 a 2013 de representar o 11,6 ao 7,3. A construción pasou do 12 ao 6,8, a mitade. E os servicios, claro, aumentaron espectacularmente do 58,4 ao 70,7. O problema é que sabedes que tipo de servicios son, ademais, non son servicios de cualidade ou de alta tecnoloxía ou de informática, non son os bares, as cafeterías, é dicir, un tipo de hostelería que todos sabemos en que consiste, non? Unha estrutura de poboación ocupada deste tipo e uns sectores productivos en semellante descalabro, e mesmo moitos deles de puro enclave ou sin producir os valores engadidos que debían de producir, fan unha sociedade prácticamente inviável. E dentro destes sectores industriais que estamos a mirar, o sector naval, claro, era un sector moi fundamental. Era unha industria de enclave que nuns casos viches que se privatizou, a que era facilmente privatizável, no caso de algúns asteleiros de Vigo. Desde 1978 este diseño se foi aplicando dunha maneira, xa vos digo, radical e, en este caso, con un pacto entre o Estado español e a Unión Europea de que había que prácticamente furtarlle a gran produción naval ao sector español. Isto se fixo conscientemente e estamos asistindo á última fase que afecta dunha maneira especial a donde había un gran sector da construcción naval que é Ferrol. En traballos directos perdéronse máis de 13.000 postos de traballo, non? E sempre se fai os procesos de reestruturación, isto é moi importante, non de reconversión. Aquí non se fixo ninguna reconversión do sector naval en outro sector industrial. Fíxose un desmantelamento, unha reestruturación que levou reducción de capacidade de produción
xa dando o primeiro machado con Astano, 130.000 toneladas de rexistro bruto había que eliminar no Estado español, e estes señores, esta é a decisión interna, collen e chatan no mapa un asteleiro que tiña esa capacidade productiva. Había que facelo, porque senón había que pechar Puerto Real. Isto enfrentouse primeiro Puerto Real con Astano. Ahora estamos no proceso de como hai que reducir máis, hai que quedar exclusivamente co militar e, en todo caso, co privado civil, pero de estreitas dimensións, que eu, cando escoito falar dos flotéis, claro, os flotéis valen para amañar un problemiña de barreras ou de algún asteleiro de Vigo. Para os asteleiros de Ferrol iso non vale para nada. Para nada. Primeiro xa porque non son asteleiros que esteñan estruturados para eses barcos dese tipo de dimensión. E segundo, porque as plantillas, a potencialidade, a infraestructura non ten nada que ver con ese tipo de construción. Por iso valeiran as gradas sempre para xustificar que ten que vir outra reestructuración. Despois, vemos como incluso os empregos que eran directos de todas as empresas auxiliares están xa eliminados, de tal maneira que os en Ferrol quedan na plantilla principal apenas 2.000 persoas. Ben, o resultado desto, e a mí gustame dizer que é unha metáfora do que lle pode pasar a Galiza se non conseguimos que triunfe unha alternativa soberanista e unha alternativa de quebra da estrutura actual do Estado español e de quebra do que é a actual Unión Europea, é que temos en Ferrol, mirade cal é a realidade. Isto vai de pasar a toda Galiza como non mudemos a tendencia. Resulta que sabedes cal é a taxa de actividade de Ferrol? En 2009, estamos falando de Antonte, era o 49,8%, a de Galicia estaba no 55 ou 56 entón. Hoxe temos unha taxa de actividade de o 44,2%, 10 puntos por debaixo do resto de Galiza. De ocupación era o 43 no 2009, sabedes cal é hoxe? O 30,1%. O 30,1% de ocupación, é dicir, que aí non traballamos prácticamente nin un tercio da poboación. De paro era o 12,6% en 2009, hoxe é o 32%. O 32%. Bueno, e para que vos dar unha idea, os ocupados baixaron entre 2009 e 2013 de 26.800 persoas a 17.000, casi 10.000 persoas menos, de 2009. Isto é un caso único en todo o Estado español, único. Pero o problema que isto é o rostro real de onde vamos conducíndonos como sociedade. Ben, dito isto, vamos a xa ir pasando ao problema do paro e a emigración. Tedes un gráfico do paro registrado en Galiza e conforme ao Ministerio de Emprego, e xa o vedes tamén que espectacular paro registrado en Galiza, como vamos de 1996, onde tiñamos 210.000 parados, a 2013, onde temos 270.000. Ten medrado entre o punto álxido, en concreto, entre os mínimos de 154.982 parados en 2007, cando empezou a crise, ao máximo de 278.787 a fins de 2013, non? Ben, creo que isto indica tamén, se observamos con máis detimento o que é as tasas de paro da EPA, con a gráfica que vades ver aí, entre 2005 e 2013, en concreto o paro xuvenil, como medrou alarmantemente, pasándose para os menores de 25 anos, está situado no 2013 no 47,87% frente ao 22% para ambos esos que tiña no momento en que empezou a crise. Ou se observamos os afiliados á Seguridade Social na Galiza de 2005 hasta 2013, que tamén está a gráfica aí, os afiliados á Seguridade Social, podedes observar como en 2013 está o momento culminante de a baixada, con 906.670
afiliados frente a 1.071.890 no ano 2007, que foi cando comezou a crisis. A perda da afiliación á Seguridade Social é de 166.000 neste período, 220 persoas, é dicir, o 15,51% menos. Pero se nos atemos aos do réxime xeral, a cousa é máis alarmante, e a perda é do 18,5%. Ben, se nos collemos os dados do cuarto trimestre, en concreto as tasas de actividade de ocupación sobre a poboación de 16 ou máis anos, e miramos cal é a taxa de actividade na Galiza e no Estado, e na taxa de ocupación en Galicia e o Estado, o contraste é importante. A taxa de actividade en Galiza é do 54,3%, a do Estado do 59,4%, é dicir, 5 puntos máis o Estado que nós. A taxa de ocupación de Galiza é o 42,4%, a taxa de ocupación do Estado é o 44,4%. O paro no Estado o 26%, en Galiza teóricamente o 22%, pero tedes que ter en conta toda a cantidade de xente maior e a nosa poboación activa que é moito menor, que iso é fundamental. E se seguimos o criterio do paro no mercado de traballo, ese criterio que ten analizado o noso portavoz, Xavier Vence, habería que modificar as tasas de paro tanto para o Estado español como para o caso galego. Sabedes que a tasa de paro mídese pola porcentaxe de parados sobre a poboación activa, non? Ocupados máis parados, non? Se se medixe por asalariados máis parados, teríamos unha tasa de paro no Estado español do 30% e na Galiza do case o 27%, porque a tasa de asalariados na Galiza é menor que no Estado español. Bueno, pero unha cousa fundamental é que teñamos presente que cando se fan todas estas estadísticas non se teñen en conta nin os traballadores a tempo parcial, aqueles que de darles un traballo enteiro estarían dispostos a collelo, pero teñen que coller o que hai, os desanimados que xa non van a registrarse en nada. Sabedes que hai persoas, moitísimas persoas que levan máis de 3 anos paradas. Esa xente non vai a ningún sitio nin a apuntarse, acaba xa farta de todo, porque non vale nin as oficinas nin nada para solucionarte o problema. E despois está todo o que os que saen, bueno, estes señores que saen do mercado de traballo, verdade? E despois a emigración permanente, que no caso do noso país é, como sabedes, unha casi maldición bíblica que ten causalidades políticas e económicas e que mesmo con este debilitamento demográfico e esta situación de deterioro, pois seguimos contribuindo de forma especial no conxunto do Estado español. Eu remato solamente coa idea, para min clave, de que nós non podemos analizar ningún problema da crise actual se non é con este factor cualitativo, que non nos deixan producir. Isto, inda que vos pareza un tópico, é esencial. E isto, ninguna alternativa política, inda contraria á Unión Europea, que seña de ámbito estatal ou de ámbito europeo, vai non contemplar nunca. E isto, sin embargo, é crucial e fulcral para unha alternativa, para que o país teña futuro. E nada máis.